os nenos e as nenas están xa de vacacións, pero nos imos entrar no colexio, porque cinco centros de Ourense usan dende o ano pasado xa unha aplicación para que os cativos de 6 e 7 anos melloren a súa velocidade de lectura e tamén a súa comprensión lectora. Trátase dun proxecto piloto financiado pola Unión Europea que está en fase de experimentación coa fin de poder comprobar cal é a súa eficacia. Que ruido. Que ruido. Este é o programa E-Kids en uso no CEIP, o Ribeiro de Rivadavia, gracias á Federación de Ampas de Ourense. Unha experiencia única en todo o país, en toda España, que empeza en Ourense de modo exclusivo e que se consigue para 20 centros gracias á Federación de maneira totalmente gratuita. Escoitan a lectura. Entón, logo, teñen unha comprensión escrita, o sea, eles leen e entenden o que escriben e logo teñen unhas preguntas para contestar. Entón, un pouco, si comprenderon a lectura. Os avances dos nenos tradúcense en cambios de nivel nos que a dificultade vai en aumento. Hai moitos niveles. A mí me gustan os retos. Esto é todo un reto de ler para min. Para aprender inglés tamén serve. Os nenos poden gravar as súas lecturas de xeito que a profesora vexa como van. Podemos ver que neno se está conectando, canto tempo se está conectando, a súa velocidade lectora. O programa úsase tamén na casa. Prefiero el kit 20.000 veces que los deberes. Bueno, cumpliendo, por supuesto, todas las normas y limitaciones.